Imos falar de cine en esta semana tan especial na que só podemos falar de cine con Fernando Sampedro, que sempre aproveitamos pois un día de cine, outra vez de rock and roll, pero esta semana só podemos falar de cine. Bueno, onte falamos de fútbol, pero imos un pouco a darlles algún consello para disfrutar do cine ou da serie de televisión na Semana Santa. Bueno, non só ver películas de procesións e de Ben-Hur. Eu vou aproveitar para ver Ben-Hur, que para mí é xa unha cita obrigada, unha das mellores películas da historia. Pero que nos recomenda Fernando Sampedro? Que tal? Moi bons días, Fernando. Moi bons días, moi Unha das mellores da historia Ben-Hur, Como que non? Bueno, supoño que te referirás a de William Wyler. Home, claro, home. Non a de... Bueno, de William Wyler son as dúas, tanto a muda, a primeira versión. Tamén é de William Wyler. Sí, con Ramón Novarro. Iba a decir Novarro. Sí, creo que era Novarro, non sei, bueno, pero é de William Wyler. Sí, a ver, o moito... Moi noviño era William Wyler, entón, A ver, eu que agora xa me estás facendo dudar, pero... Home, digo, porque tería que ser moi novo, o mellor a dirixión en pantalón corto. Digo, pois fíxate que William Wyler aún estaba pensando Robert Wise, non? Non, non. William Wyler, non sei por que os confundo ás veces. Esta é de 1925, de feito, sí. Recordo que o ano pasado cumpriu 100 anos. Efectivamente, non, perdón, a dirixiu Fred Niblo. A mí me parecía. Pero o axudante de dirección si era William Wyler. Que me dices? Sí, señor. De verdade? De verdade da boa, podes ti comprobalo. Pero moi longevo foi ese señor. Pues, home, a ver, William Wyler... creo que, si mal non recordo, naceu no mismo ano... 1902, me parece. Pois mira, un ano despois incluso que meu avó. É de que ano é a primeira... A primeira versión é de 1925. Bueno, claro, tiña edad. Já tiña 23 anos. Tiña edad para ser... O cine era un arte en desenrolo, non? Ainda era época tiña muda. Tiña edade para ser un meritorio xa de... non? Sí, home, claro que sí. De aquela, pois, seguramente había moito máis talento que hoxe. Entón, pois, mira, eu sabía que algo tiña que ver. Non o sabía, ves? Pois sí. Bueno. E logo, pois, 30 anos despois fixo a súa propia versión, que é a que para todos min a mellor coñecemos e amamos, con Charlton Heston, non? E bueno, pois... A pesar de... Charlton Heston. No, a pesares, no. Que pasa con Charlton Heston? A ver, se lle ten certa manía polo de Asociación Nacional do Rifle. No, cuidado, aí non me meto. Que eu respeto eso, comparta ou non, pero a mí Charlton Heston sempre me gusta como actor, pero recoñezo que non era o actor máis expresivo da historia. Non, pero bueno. Pero bueno, non me disgusta. É unha estrela do Hollywood clásico. Sí, home. Non se lle pode negar o pan e a sal, non? A parte Ben-Hur, pois non sei, un momento, pois foi a película que batiu o récord de Oscars, 11 galardóns, non? Que estuvo vixente hasta Titanic, que o igualou. E de feito, aínda non foi superada, foi igualada. Titanic, que outra máis? É a terceira do Señor dos Anéis. Bueno, o que pasa é que máis ben aí por temas máis técnicos, aínda que pero foi xuntando, bueno. 11, o número é o mismo. Non digo que non os merecera, Non estou tan de acordo con todas as nominacións, por exemplo, deste ano, que me parecen excesivas, malia que Os Pecadores merecía algo máis. Tampouco nin siquiera nin a película que a ti non te gusta, que non podemos nomear, que ganou as principais. Últimamente non me gustan os Oscars, non me gustan os premios, non me acaba de convencer os criterios que a Academia, como que a Academia antes sabía máis de cine. O que se facía mellor cine antes. Eso quizá en líneas xerais por unha parte sí, é así. No meu modo de ver, E por outro que agora hai moitos máis votantes que antes. Claro, moitísimos. Os requisitos para votar na Academia de Cine para os Óscar é simplemente haber sido nominado algunha vez, non? Entón, claro, calquera galtrapas como Javier Bardem, que é nominado, pois xa pode votar. Calquera ignoranta como Penélope Cruz, iden de lienzo. Señor Bardem, señora Cruz, eu xa non podo decir nada máis. A ver. En fin, pois son dous meros exemplos, non? Os meros exemplos de dous premiados con Óscar
de Hollywood. Sí, sí, a ver, pero é o mismo os yanquis, o dixen moitas veces. Os americanos, os yanquis, dito cariñosamente, eso de yanquis, e podía chamarlles confederados tamén, pero igual sonaba peor, non? Sí, Bueno, pero creo que non se sienten todos. Se dices No, yanquis se identifican, pero se dices confederados non, son uns poucos. En fin, bueno. Os estadounidenses, para eles, personaxes como Javier Bardem e Penélope Cruz lles resultan exóticos. Exóticos son españois, esa hembra española cerca da italiana, tipo Mayorata, poderosa, bueno, lles gusta a figura do latino, do malentendido latino, con que identifican a Javier Bardem. Pois, bueno, vale. Igual que aquí, pois que nos resulta tamén exótico, pois certas nacionalidades ou certos rasgos físicos, non? Pois aos americanos lles pasa o mismo. E as americanas tamén, bueno, ten moitísimos fans, a parelliña en fin, bueno, non merece, non paga a pena perder o tempo falando Vamos, que a Academia hoxe en día hai moita máis xente que claro, antes, que vota, de máis procedencia que antes, e os criterios varían. Os criterios varían porque como simplemente personaxes como este non teñen criterio, non teñen nin idea, pois claro, normalmente que pasou sempre, pero votarán aos seus colegas, a Almodóvar, etcétera, etcétera. E como en Eurovisión, pois os dos países do oeste, pois se votan entre eles, esas cousas. En fin. Quedaron, que xa creo que te preguntara, quedaron moitas películas que o mellor ti viras durante o ano pasado que nin sequera se lembraron delas nos Oscars? Que o mellor merecían máis que as que chegaron? Xa non falo máis que das principais. Se non quedou algunha que especialmente o mellor sí que merecera e que non... Non, porque, a ver, así, falando de memoria, tampouco recordo todas as que vin que se estrearon ano pasado, pero casos flagrantes non recordo ningún, porque, sí, hai películas que me gustan, como aquí imos comentar hoxe, que podería haber entrado, porque non, pero non son o tipo de películas de que soen nominar aos premios, non están pensadas para ganar premios, nin siquiera para triunfar en taquilla, o cual pode parecer unha contradición, pero como, que pasa, se fan películas para que fracasen a posta? Non, pero xa se sabe que bueno, hai certos directores que o único que queren é plasmar a súa visión artística e con sorte se a película encontra financiación e logo ya compra a plataforma de turno, que agora hai moitos máis canais de difusión, non se limita solo ás salas do cine, pois que cada vez hai menos, sobre todo nas cidades pequenas como esta, pois, bueno, pois xa teñen a película máis ou menos amortizada, e se o produtor... a ver, non estamos no sistema de estudios dos anos 40, 50 e 60. Agora xa se pensa máis prácticamente nas plataformas que nas pantallas grandes, xa digo. De feito, mira, un exemplo recente, el de Una batalla tras otra, lle deron 140 millóns de presupuesto a Paul Thomas Anderson, coa confianza, que seguro que se gastaron outro tanto en promoción, en diversos sobornos, porque senón non me explico, para que lle deran premios. Sí, é que outra explicación non lle encontro a semexante basura. Entón, pois, bueno... agora se convertiuse na película máis taquilleira da carreira de Paul Thomas Anderson, pero ata este momento a película que máis cartos recaudou en taquilla de Anderson non recaudara nin a mitade do presuposto inicial desta. O cal, a ver, é un director que bueno, pues que non se confiaba moito, pero si confiaban que entre as plataformas estreando na tempada de premios, facéndolle unha campaña de marketing brutal, aproveitando encima un tema de actualidade, de ir en contra de Trump e facer unha película absolutamente progre, con signos de rebeldía, pois mira, chega no momento apropiado. Pero bueno, non quita que sea unha auténtica basura. Bueno, deixamos os Oscars que donde vai, que xa pasaron. Ata o ano que ven. Efectivamente, deixando ese pozo que a min de decepción, ¿no? Que últimamente os premios en xeral me causan. Pero
chega a Semana Santa, eu decía, eu vou ver Ben-Hur, pero bueno, Eu entendo que hai máis cine máis sí. aló do Peplum, non? Sí, home, sí, a ver, xa sabemos que sobre todo pues, o canal noso, RTV, pues poñerá os peplums, os 10 mandamientos, Ben-Hur, Jesús de Nazaret. Me parece maravilloso. A ver, As que están un pouco repetidos xa. sí, claro, é que a túnica sagrada, bueno, é que tampouco hai máis. Non se fan peplums no siglo XXI, ou prácticamente non se fan. Me parece que eran 13, no programa Classics votaron, claro, a que menos se pon neses, como é Salomón e la Reina de Saba, que é outro clásico, sí, pero que é de cosas que menos se pon. E dixen eu, estaba vendo a programación, xa estamos na Semana Santa. Sí, non se atreven a poñer la Pasión de Cristo, ni Gladiator. Bueno, Gladiator Sí, igual Gladiator, sí, hombre. Gladiator, sí. Pero la de Pasolini, ¿cuál era la de Pasolini? No, a de Pasolini, no, la Pasión de Cristo, a de Mel Gibson. Sí, no, ya, pero ¿cómo se llamaba la de Pasolini? De Cristo. Sí, tiene una de Jesús, sí. Pero no me acuerdo cómo se llamaba exactamente. Non sei se te refires a Jesús de Nazaret, pero era de Cefirelli. No, de Pasolini. Hay una de Pasolini sobre Jesús y además está feita con actores italianos, claro, con actores aficionados. Vina hai moitos anos cando era cando aínda El Evangelio según San Mateo, sí, señor. Puede ser. Sí. Vina inteira, non sei como é que Vina do inteira. 64, Sí. debe ser por aí. É bastante rollo, Sí, que Ainda como que se moitas ves, películas de Pasolini. como casi todas. Pero bueno, É un director que eu, a pesares, moi personal, eu o defendo, non me gusta. eu defendo tamén, pero non me gusta moito. As 3/4 partes da súa filmografía non me gusta. E a vin prácticamente inteira, porque de fai moitos anos, na 2, sobre todo, cando se chamaba la segunda cadena, Sí, señor. facía ciclos de directores Sí. e votaba pues 8, 10, 12 películas Onde están eses ciclos? Claro, igual dous días á semana, pois os martes ou os Que xoves sí, para 10 da noite. Lémbrome. Bueno, nos serviu a moitos para coñecer filmografías enteiras. Lembroche que son maior que ti. Bueno. E me debería acordar máis deso. Pasolini pues tuvo o seu ciclo, claro. Non Non recordo se naquel ciclo saló los 120 días de Sodoma, pero Pasolini era el Evangelio según San Mateo. Esa sí que non a votan como Peplum. Non, porque non é. La Pasión según San Mateo, non, el El Evangelio según San Mateo. Sí. Sí, bueno, a ver, unha película. Sí, a vin, pero a teño totalmente olvidada. Non, eu tamén, pero che quero decir que es que pensei que decías esa Sí, porque... pero ese Peplum non sei se o votarán moito, Pero tamén é para votar porque pois non tampouco non deixa de ser, non é un filme tampouco crítico con a figura de Jesús, ao contrario. Era a visión que tiña Pasolini, que era evidentemente moito máis original, peculiar e rompedor, sí, pero non é Pero creo que no seu momento a non Iglesia é unha película irreverente, para nada. Bueno, pero que a súa visión non lle gustara moito á Iglesia. Iso é outra cousa, tampouco era irreverente vista hoxe, case 30 anos despois, a última paixón de Cristo. No. De Scorsese, que causou tanta polémica. E la que decíamos de la pasión de Cristo. De Mel Gibson non é irreverente, é cruda. Sí. Non é irreverente. A mí non me parece. No. Eu son unha persoa creente, non devoto, pero tamén. son unha persoa que respeto moitísimo a liturgia, e non me parece irreverentes nin irrespetuosas para nada. Eu defendo as tradicións, podo non ser partícipe delas, pero sí, por exemplo, pues, estas tradicións de Semana Santa ou en Andalucía ou donde sexa, a mí me parece estupendo que se fagan todo este tipo de cousas. É manter uns rituais ancestrais, unhas costumes, unhas tradicións. Fernando, por exemplo, que me refiro é que como creente, ainda que non practicante, sí podo entender que teño unha postura que mellor outras persoas non podían ter sobre todo este tipo de historias, non? Pero me parecen irrespetuosas precisamente do punto de vista de unha persoa religiosa. A mí me parece que eses filmes que dis non sei de onde sacaron a polémica. Eu nunca vi. A polémica axuda a vender tamén, no seu día pois foron moi comentadas. E ti crees que Pasolini si algún día cando fixo este Evangelio según San Mateo quería vender? Home, non me parece a mí, A mediados dos 60 tamén, bueno, ele estaba tamén iniciando a súa carreira, das súas primeiras películas. Non sei se querería vender. Os produtores seguro que sí. Eso sí. El igual non tanto, pero os produtores seguro que sí. Que, por certo, o protagonista era español. Sí. Enrique Irazoqui.
Enrique Irazoki, non descoñecemos ese actor. Bueno, coñecémolo porque é o protagonista del Evangelio según San Mateo. Bueno, ten no seu currículum interpretar a Jesucristo. Pois non sei se faría moita cousa máis, evidentemente algo fixo. Bueno, digamos que ese peplum a mí chamaríame a atención que o puxeran. Pero sí, sería curioso. Bueno, en la 2, ¿por qué no? Estaría bien. Estaría bien. Bueno, deixémonos de peplums e de máis zarandajas romanas. Están locos estos romanos. Isto tamén solo os boomers pillarán as referencias, porque... E sí, fala de Asteris, dunha referencia de Asteris. A ver, que fagan os deberes as novas xeracións, Eso. Pero bueno, mira, estaba pensando na película que vi estes días, que agora cando me preguntabas ti si algún que quedou fora dos Oscars, pois a súa protagonista femenina perfectamente podía haber estado nominada ao Oscar. Bueno, xa non podo decir que o ganara, porque, bueno, pareceme xusta ganadora Jessie Buckley por Hamnet. Hamnet é unha película que a mí me gustou, contra todo pronóstico me gustou. Eu quedei, non estaba vendo, estaba vendo a miña muller. A primeira parte que a segunda, de todos modos. Por eso. Pero bueno, a miña muller estaba vendo, eu non. E aparecín por ali na última parte, por aquí. o último treito, parece a miña muller, cada vez que digo unha cosa saca unha canción. Pois pasei por ali, en ese último treito no que é a representación final, pois quedei electrizado, quedei pegado ali. Sí, esa está moi ben. A verdade é que sí, teño que recoñecer que a película... No, pero bueno, a primeira metade, a verdade é que, bueno, é cine de altos vuelos, ademais. Gústame que non se mencione o nome de Shakespeare hasta prácticamente o final. Bueno, é unha película diferente, que sí, que a ver, que está pensada moi planificada tamén para festivais e premios, as cousas como son. Sí, ten como unha vocación... Claro, xa demasiado arty, non? Pero arty moito, para todos os públicos, para que poida chegar que non sexa solo para o cinéfilo recalcitrante. Pero ti crees que o filme de antes, os clásicos que se levaban tantos premios... A ver, pensaban en vender, pero é que non se lles notaba tanto o plumero. Non, tanto non. Digamos como que... mira que se facía moito cine de exploitation, pero es que nos 70. Pero falo dos filmes clásicos que tantos que son hoxe pois tantas obras maestras que houbo, que non rezumaban esa intención, sino que o que rezumaban era calidade. Sí. E hoxe non vexo eso. Xa, Hamlet está ben, mellor que a media... Pero claro, diste que parece que está feita con esa intención. Sí. Non porque sexa boa de verdade. Non, é unha película de gran presuposto, ademais, non? Con dous actores ao frente, Paul Mescal e Jessie Buckley, pois xa vemos, recompensada co Oscar. E co Globo de Ouro. E co Globo de Ouro, merecidos, por outra parte. Pero, a ver, está xa pensada para ser unha película que acade prestixio, que reciba boas críticas. Claro, está pensada, que eso que a mí me fastidia, que non é unha película que sexa boa de por sí, sino que buscaron facela e vendela. É unha película, como antiguamente se decía, máis de producción que de dirección. A directora, a chinesa, como é? Chloe Zhao. Me dá que, sí, na dirección de actores, sobre todo, aí sí tería moito que ver, pero non no resto, porque o que pasou sempre, o que pasou toda a vida. Son películas de produción. Logo, o director sí pode poñer algo de o director coordina, pero non é autor. Exacto. Autores que non é unha película de autor. Este Hamnet non é unha película de autor. Por moito que intenten colar, como eso, non é unha película pensada para o mainstream, con un toque cultureta moi importante, polo de Shakespeare e a súa muller, Anne Hathaway, non confundir coa actriz, que, na película non se chama Anne Hathaway, pero bueno, non lle quita mérito tampouco, é unha película francamente boa, o que se di unha película boa, xa está, entretida, que tamén é importante, que ten os seus peros, pois sí,
pero vamos, en líneas xerais é unha película moi sí, como dis, moi superior á media. Como é que estou desexando falar dela. Pero, tío, saca eso que levas dentro. Saca que aflore. Estou desexando xa falar dela porque foi unha pequena sorpresa relativa, porque o seu director, Sam Raimi, sempre foi santo da miña devoción, xa que estamos en Semana Santa, pois cada un ten os seus santos, non? Un dos meus santos, pois é Sam Raimi, foi sempre, dende aquela primeira... Queridos ouvintes, non terei que explicar o xogo de palabras, non? Espero que non. Espero que non. Bueno, Sam Raimi, que comenzou fai 45 anos, cando tiña 22, 23, a súa carreira como director, con Posesión Infernal, Evil Dead, un clásico do que se coñeceron 2 secuelas. É unha serie de televisión, un spin-off tamén con Bruce Campbell, un grandioso Bruce Campbell, aquel que non era un actor, era un amigo del que non lle pagou un peso e por colegueo Bruce Campbell aceptou protagonizar. É un actor de culto para moita xente. A día de hoxe, claro que sí. Pero cando empezou na primeira Evil Dead era un amigo, era un colega que lle dixo Sam Raimi, mira, vou facer unha película, ti te apuntas. Eu si, Como facía Santiago Segura todo que pois lle invitaban, non? Pois máis ou menos. Mira ti, desenrolou toda unha carreira Bruce Campbell que nunca lle dará un Oscar, nin sequera honorífico. O merece, Pero... Pois non te digo, non te digo que non seis un Oscar, pero a todo do que parece. No, sí. Bueno, pois comenzou con Evil Dead, as 2 secuelas, pero logo, aparte deso, é da triloxía de Spider-Man, a de Tobey Maguire, que a mí me parece excelente. De feito, é o mellor Spider-Man que se fixo en de xamais. Sí. Sí, pero é que nunca me lo asocié a Peter Parker, fíxate. Parece o vecino de al lado. É que esa é a idea de Spider-Man. Spider-Man é un rapaz como calquer outro. Sí, home, pero valía el siguiente Spider-Man, se chamaba... que a ti non te gusta, el de la red social. Bueno, el siguiente Spider-Man. Ahora non me acordo bueno, agora é o Tom Holland. No, el anterior. O que só durou unha película. Ese. Valía, sí. Como vecino de al lado valía él. Demasiado guapito xa. Pois Tom Holland... Tom Holland me dá máis o pego. O que pasa é que Tobey Maguire era un Spider-Man perfecto porque era así coitadiño. Pero es que Peter Parker tímido. Non era coitadiño. Sí que era. No, hombre, sí que era. No, era valiente, era casi un galán. O que pasa é que lle faltaba... Non me discutas que tiven unha tenda de cómics e me leín Spider-Man de principio a fin. Eu non tive tenda de cómics, pero me leí tamén. Pero de principio a fin. E ao principio era un rapaz coitadiño, bueno, tímido, que intentaba facerse simpático, que lle gustaba unha rapaza inalcanzable de pero tamén Tom Holland que o fai ben, pero sí, Tobey Maguire que non. Sí, que o fai ben, que Tom Holland claro que o fai ben, pero ten ese punto de descaro e simpatía que ao principio o personaxe de Peter Parker non tiña. Despois sí, cando a medida que foi crecendo, pero o Peter Parker dos comenzos, un rapaz de 15, 16 anos, era máis tipo Tobey Maguire. Bueno, que sí. Que non é o perfecto Maguire. Nunca acabei de velo no papel, non? Non é o perfecto. Parece sempre que pedía perdón por ser Spiderman. Pero é o millor que tivemos ata agora. Bueno. Vale, é igual. E as películas son para min as mellores de adaptacións de Spiderman ao cine, non? A triloxía de Sam Raimi. Logo ten outras moitas, non? Como era? A Simple Plan, un plan sencillo. Plan sencillo. Bueno, esa grandiosa película. Algunha así tamén de terror, como Drag Me to Hell. Aquí sí, creo que se lévame ao inferno. Arrástrame ao inferno, sí, creo que se chamou aquí. Arrástrame ao inferno. Bueno, ten unha filmografía xa... respetable. Sí, home... De feito, mira, volveu a Marvel. Chamaba Darkman, con Liam Neeson. Sí, señor. Gloriosa. Tamén volveu a Marvel fai poucos anos a dirixir a de Doctor Extraño. E agora, pois, volve, digamos, non aos seus orixes, pero sí a facer unha comedia negra ou un survival de horror en tono de comedia. Bueno, a película se chama Send Help, enviad ayuda, e a súa protagonista, que o leva todo por diante, é Rachel McAdams. E que non está o suficientemente reivindicada. Non. Sale en Doutor Extraño, por certo. Sí, claro. Debe ser xa amiga de Raimi.
Home, o gran público coñeceu a Rachel McAdams, eu creo que fai 20 anos por El diario de Noah, era a protagonista. Non me acordaba, sí, é verdad. Bueno, cando as novelas, o sea, eses primeiros anos do século que se puxeron de moda durante unha breve tempada, pois as comedias románticas, as novelas tamén de romance, máis para mulleres adultas que para adolescentes, non? Bueno, pois esta é xa digo, unha comedia de horror na que o seu partener, o seu rival, Dylan O'Brien, a historia... El corredor del laberinto, para que se por situen. exemplo. A premisa é ben sinxela, unha mosquita morta que traballa nunha gran oficina, McAdams, pois por eses avatares do destino vese nun accidente de avión, acaba nunha isla deserta, pois ela e o seu insoportable e odioso novo xefe, que é o fillo do falecido dono da empresa. E aí quedan os dous. O que pasa é que ela é moi fan, e de feito se presentara ao casting, é moi fan dos concursos de supervivencia, tipo pues, supervivientes aquí, non? Entón, pues, ela está preparada para a vida salvaxe. e así, pois, bueno, vai no demostrar ao longo da película. É unha especie de mistura entre 6 días e 7 noches e Náufrago. Esta película. Os ointes non me ven a cara que sí puido ver Fernando, porque 7 días, como era? 6 días e 7 noches. Sí, con Harrison Ford e sí, Anne Hedge. Sí, Aneche, como le llamaba yo. Efectivamente. Pero dito ben Anne Hedge. La verdad es que no me gustara nada. No, a mí tampouco, pero a premisa é moi similar. A película ten momentos moi Raimi, moi gore, incluso desagradables de ver, non? Sí. Digas ti que esta saga feito un poquinho así. Sí, no, a... pero ten pois, unha caza de un xabarín, cun pau afiado, que, vamos, que o mismísimo Rambo creo que non o faría millor, logo ten unha pelexa tamén entre os dous. Bueno, a película ao final ten un plot twister, tamén dá un pequeno xiro. Bueno, hai que vela. É unha película, ademais, pois, o que decía fai pouco de Sonson Blue ou de La Asistenta, parece que, non sei, ou é percepción miña, pero está volvendo ese cine que se facía nos 90. Vocación comercial, pero misturando xéneros e buscando sobre todo o entretenimento e o impacto. Que é o que ten que buscar o cine de Claro, sempre. pero son películas, digamos, que estas tres que acabo de mencionar, que si chegan no ano 94, 96 ou 98, colarían perfectamente. Pues mira, tipo, pues La mano que mece la cuna, que por outra parte me parece espantosa, pero bueno, era ese tipo de cine, non? Entretida. Claro, de repente un extraño, bueno... Ollo, esa que acabas de decir, Keaton. Ollo, esa ten retranca, Está moi ben. Bueno, por decir así, as primeiras que me acaban de vir á cabeza, non? Pero é ese tipo de cine, ademais pensado para disfrutar en pantalla grande. Bueno, a ver, este Sam Raimi pois é super disfrutable, son 2 horas de película que pasan nun volao, nos que vas pasando do odio ao amor e viceversa, tanto cos dous personaxes, E bueno, pois Raimi, a verdade é que o borda. Bueno, McAdams, xa digo, impresionante, o leva todo por diante. domina calquera dos rexistros. Eu alegrome moito por ela, porque me parecía unha actriz que merecía un éxito tanto pronto. O de Mosquita Morta, que muller na que ninguén se fixa, ata superheroína na isla deserta. Pois... impresionante, así que pois mira, a miña recomendación para esta semana é enviad ayuda, send help, Sam Raimi. Pois envían axuda, vayan chamando o seu teléfono de emerxencias para enviar axuda esta semana tan especial que temos máis tempo en teoría para disfrutar do cine e da televisión, pois disfrutar. E o que quera ver el Evangelio de San Mateo que lle bote pichón, como diría outro, pois que
que se atrevan con Pasolini, porque non? E quen di o Evangelio outras cousas, o Berman ou unhas cousas estas así plomizas, Intensitas. Cuidado, que a mí Berman hai algunha peli que me sorprendeu moitísimo. A mí me gustan 2 ou 3. No. A mí el Sétimo sello me Sétimo sorprendeu. sello e Fresas salvajes. E tamén, as primeiras, e máis Persona, sobre todo Persona. A mí Persona, é a que máis persona me gusta. non grata. Pois é a que máis me gusta, Fresa salvaje la tengo aí la tengo pendiente. Fernando, moitas grazas. Bueno, outra recomendación rápida, pero no próximo programa a desenrolamos máis, pero para que vayades vendo. Unha serie inglesa rápida, Sí? Riot Women. Xa está. Riot Women. Riot Women, sí, señor. Así en España se En chama Movistar Plus. que se chama así, xa As alborotadoras. non está traducido, ¿no? No, porque é o nome dun grupo musical Ah, xa sei cal é. que forman Sí. pois unha señora xa cerca dos 60, bueno, a cantante ten un pouco menos, que por certo todo un descubrimento, e xa o dolo interpretativo entre a cantante, que é Rosalie Craig, unha actriz multipremiada, non é coñecida nas pantallas porque ven dos musicales. Parte é unha cantante impresionante, bueno, cantante de musicales do West End londinense sobre todo, non? Joanna Scanlan, esta xa é máis coñecida por Happy Valley, por series como Happy Valley, pois un duelo absolutamente brutal. Xa contaremos máis da serie a semana que ven. Riot Women. Fernando, ahora sí, moitas gracias. Un placer, feliz Semana Santa everybody. Everybody. Últimamente os colaboradores desta casa todos cantan ao final dos programas, non sei por que qué. cantar se canta, Non, deixa. Gracias, Fernando, un saludo. Unha aperta.